As dúbidas consumían a día e noite, mentres o seu estado de boa esperanza, que é irónico, avanzaba irremediablemente cara ao desenlace. Cando apenas faltaban 2 semanas para a data prevista do parto, soñou co seu fillo. Era a primeira vez, polo menos a primeira vez que o recordaba. As imaxes impactantes incrustáranse na súa meniña e non era quen de borralas. Ela estaba feliz observando mentres o alimentaba. Era un bebé tan fermoso. Como puidera ter dúbidas? Había algo máis maravilloso que telo alí nos seus brazos. Mais de súpeto notou unha presión moi forte na man. Era o neno. A súa forza non se correspondía co seu diminuto tamaño. Que estaba sucedendo? Ficou arrepiada. Os seus braciños convertéranse en horrendas gadoupas que a apretaban sen piedade. E o seu rostro era o rostro del, o mesmo rostro do horrible home que a forzara, os mesmos ollos escuros e fríos. Un calafrío percorreulle o corpo e un berro longo afogou na súa gorxa, facéndoa espertar bañada nunha suor pegañenta e nun estado de alteración que non lle permitiu volver dormir aquela noite. Din que cando se aproxima a data prevista, moitas futuras mamás teñen pesadelos co parto. O que lle pasaba viña sendo algo semellante, só que a ela dáballe máis medo que se parecese a el que ningunha outra cousa.